Como collemos aí a Foucault, Marx, e como eu collemos, cada un que faga o que queira, como eu fago esta lectura, non? No tema da lingua. O tema problema do galego en Galicia como unha loita de clase. Foucault falaríanos da resistencia. É dicir, se hai un poder, ten que haber unha resistencia. Existe o poder, existen as figuras, eses individuos que o poder elixe para que nos digan o que está ben e mal, canto podemos falar e como, e esas figuras diríamos que son as que din ti és falante válida ou non. Sí? Marx que tiña esta historia da emancipación, non? É dicir, non é tanto unha resistencia, non é en sí unha guerra, senón a emancipación. Pois a resistencia ou emancipación, a min dame igual, fana unha vez máis esa clase baixa falante case sen conciencia. É como unha revolucionaria sen conciencia. A min dame igual todo isto, eu falo para diante e punto, xa está. E a resistencia ou a emancipación sigue estando aí, na xente da pé. Sería esta historia tamén do Marcus, que el chamou a gran resistencia. Sí? Isto morrería, non existe unha gran resistencia, porque o que existe é a revolucionaria sin conciencia. Unha especie de resistencia pasiva na que dá igual, eu estou aquí falando como me dá a gana. E a lingua sálvase aí. Como sempre, unha vez máis, sálvase no chan, na xente do chan. De algunha forma é como se todo isto que se move, que ademais hai un gasto en recursos humanos e económicos, fose algo inútil, pero que si cumple unha función, que é manter a loita de clases. A clase alta, galego falante, e a clase baixa, galego falante. É curioso porque estaría aquí a loita é contra España, ou contra o castellano, contra o español, o castellano, chámalle aquí. Sí? E hai como uns representantes, persoas representantes desta loita, e son a clase alta, e de que a súa loita desprezando as auténticas revolucionarias, que serían as da resistencia pasiva, que están aí falando porque sí, pero manteñen a loita de clases dentro de Galicia. Que pasa se, a resistencia pasiva é a que a salva, mais nomeala require dese exilio emocional. Require de voces que digamos, eu non quero pertencer a iso. É que o nomeemos. Que nomeemos e digamos, estades perpetuando unha loita de clases, estades opoñéndovos a España e ao castellano, desde o auto-odio, dicindo que en Galicia todo mal. A masa fala mal. A lingua non ten saúde en canto a que se fala porque estamos nós aquí dicindo que non se fala. E, de algunha forma, desde esta idea de Foucault, este do medio, non? A clase alta galego falante, sería
a que beneficia ao poder, a aquelas persoas que sí que dentro de Galicia están en liña con isto contra o que supostamente se loita. Creo aquí os individuos, casi simulo unha defensa e unha protección do noso, sí? Non quero en sí exterminar a lingua, mas quero mantela baixo control e hai individuos que o van facer. Quen salva a lingua? A resistencia pasiva. A persoa que simplemente está falando e sábese, clase baixa, galego falante, acepta isto, asúmeo e dalle para diante. Que ao mellor non teño razón, pero algo de razón teño, Pódese ver moi ben esta cousa, digo. E con Marx podémoslo aplicar á lingua moito, por exemplo, como se esa alienación do persoal, do individuo elexido para manter o control e a vixianza, como se van alienando nunhas normas non escritas do que está ben e do que non está ben. Teño que pensalo mellor. Pero aquí, por exemplo, cando as variedades e todo isto, ímolas matando na defensa do ben falado, que está nas mans duns poucos que se alienan cunhas normas, co que está ben e co que non, para ter sempre ese recoñecemento, para que o poder lle diga a ti, si o teu libro vai adiante, ti tes a palestra, ti levas o premio e ti mantés o estatus do bo falante e eres a clase alta galego falante. Sí que teño bastante razón, con todos os matices que se poden dar, pero teño bastante razón. É moi interesante esta merda, é que eu penso moito, paso moito tempo aí na cabeza. Moi interesante aplicar a filosofía a toda esta leria. Eu, porque me metín aí nalgún momento, non sei como, metín un pé nesta cousa de... Por iso eu renego moito do de activista da lingua. Eu non son ningún activista da lingua. Eu son a resistencia. Eu son a que me emancipo e eu son a exiliada emocional a que se lle chama pacotilla, porque eu non son a clase alta galego falante, pero son a resistencia. Cago no demo. A máis vou ser. Sí, sí.